Moi boas a todos e benvidos a un novo episodio do vídeo podcast LCD. Hoxe estamos no episodio número 12 e estamos moi contentos de recibir dentro deste espacio no que tratamos fenómenos sociais e fenómenos culturais que afectan directamente a nosa provincia de Lugo a unha persona que se encardina e ten un labor profesional e artístico nestes eidos, como é Lois Pérez. Moi boas, Lois. Hola, que tal, Carlos? Lois, mestre da educación pública, tamén narrador, escritor, entre outras moitas cousas, non? No que dedicas o teu tempo. Gustaríame saber, para empezar, como influe nesta labor de mestre, non? Como influe na súa labor artística? Bueno, pois influe, supoño que positivamente, no sentido de que na escola, ben, malia que é un traballo duro, verdade, pois tamén tes acceso a moito imaxinario, a un universo que é o universo das nenas e dos nenos. Bueno, entonces digamos que tes testemunhos de primeira man, pois de todas estas persoas, de toda esta potencia, deste capital de afectos, de emocións, de xeitos de ver o mundo, non? Que realmente un lugar moi axeitado dende o que ver o mundo é a través da mirada dos nenos, a través da mirada das nenas, que hai moita inocencia, pero hai moita intelixencia tamén e moita espontaneidade. E de algún xeito, se un está atento, pois é unha fonte inesgotable de inspiración, de ideas, de xenialidades, de moitas cousas que, por suposto, é casi imposible non... O único xeito de que non che inflúan é non ter acceso a elas, porque se estás en contacto con elas e eres mínimamente observador, pois é unha festa. E onde naceu ese primeiro lume artístico en ti que se levou a decir vou a compoñer, vou a narrar, vou a actuar e vou a crear unha bagaxe literaria para experimentar, me imagino, e para chegar a coñecerte a ti mesmo, non? Pois, non sei, eu agora escribo as cousas que me gustaría ler, porque durante moito tempo, desde neno, lín tamén moitas cousas que me gustaría escribir. Entón, así lembrando, tal vez foi dende moi neno, na miña casa, na nosa casa, na casa de meus pais, sempre tivemos libros, sempre hubo moitísimos libros, había unha habitación onde meus pais traballaban, escribían a máquina, estudaban, había libros de política que non me interesaban ao máis mínimo, pero había un álbum de fotos de Sebastião Salgado, había os cadros de negros de Castelao nas paredes da casa, había o suplemento do País que lía na praia con Leo Verdura. Despois as columnas de Aro Teglen, que empecé a lelas, visto e oído unha columna que había na penúltima páxina durante moitísimos anos, e por suposto pois estaba os libros do Manuel María, que era moi amigo de meus pais, e tamén estaban por suposto os libros do Darío, e a presenza del do Darío Xoan Cabana na familia, que era, como dicir, bueno, eu era moi neno, pero sabía que era escritor, víao na súa casa, víao nas conversas, vía que era alguén distinto, non? Entón, de algún xeito, eso todo vai... Ao pouco puxeme a escribir, non sei. Teño noción de sexto ou sétimo de XB, que escribín unha historia dun neno que se perdía, que se enfadaba porque escoitaba a seus pais berrar, que non era autobiográfico, e marchaba a París e logo volvía, e esa foi a primeira historia que escribín, que saliu nunha pequena revista escolar. Entón eu sentíame moi orgulloso, non? Pero foi un pouco por aí. Foi por primeiro comenzo, sí, non? A influencia do entorno familiar, sobre todo, e dos libros, non? Que estaban por todas partes. E como equilibras, como interconectas
tantas aristas a nivel artístico como dramaturgo, poeta, narrador, xestor cultural. Como se leva iso? Bueno, realmente tampouco sei, non é como unha sorte de non é ser polifacético, máis polipatético, non? O patetismo nas súas distintas vertentes, pero eu creo que hai algo de insatisfacción no fondo con isto tamén, non? Pero a miña natureza é así tamén, algo fragmentaria, teño intereses varios, entón vexo que fun probando sin demasiado cálculo, que creo que tampouco lle fai ben a creación artística tal como eu a concibo. Entón, como fui algo non premeditado, non excesivamente calculado, deixeime levar polo simple gusto. Supoño que a previsión, o cálculo, un plan a medio prazo, a longo prazo do que pode ser unha carreira artística pode dar resultado a alguén, pero eso non é para min. Entón eu fun probando sin moito prexuízo, sen moito coñecemento en moitas ocasións, porque agora que o vexo con perspectiva tal vez non tería comezado en algunhas cousas se soubese máis delas, non? O que sei agora de algunhas, pero daquela, pois, vas probando, non? E vas facendo un pouco o que che gusta, e entón, pois, vas avanzando, non? E tratando un pouco de ir dando eso, un pouco de renda solta o que che apetece facer, non? Sin moito cálculo, pa diante. No ano 2008 fuche recoñecido e galardoado co Premio de Teatro Radiofónico coa obra Saltimbanqui, non? Como evolucionou dende aquela a túa idea acerca da dramaturxia? Bueno, evolucionou basicamente a que tiña que abandonar a dramaturxia. Porque non era o meu, ou sí. E entón, bueno, eso foi o resultado dunha cousa fermosa, non? Que era escoitar o programa de Kiko Cadaval, un dos mellores narradores orais ou contadores de historias para min que poida haber no mundo. E tiña un programa na Radio Galega que era A Boca da Noite, e eu nunha vida anterior pois xogaba ao fútbol sala, estaba en Viveiro, e un amigo meu, o Brais, díxome: "Oye, tes que escoitar o programa do Kiko e tal". Entón eu ia adestrar e ás noites, ás 12 da noite, puntualmente escoitaba as historias do Kiko, o seu programa, e dixo Brais: "Oye, que vamos a mandar unhas historias e tal". Entón empecé a mandalas baixo un pseudónimo que era o Depravado número 3. Entón eu mandaba a historia, escribía, mandaba, e pola noite o Kiko nos últimos 10 minutos, ou dependendo do día, lía a historia do Depravado número 3, poñía música, e claro, eu ás 12:30 na escuridade, na habitación ali, na cama, que entraba o vento polo furado da persiana e a mancha de humidade oscilaba no teito, nun piso ali no que vivía do club, pois escoitaba pola radio a miña historia, non? Entón aquelo puxome en contacto con algo, intuín, aquí hai algo. Entón continuei escribindo, e o ano seguinte presentei esa obra, ese premio, gañouno, e era un pequeno opúsculo teatral, cun nome penoso, por certo, Saltimbanqui, que é un título penoso, pero dirixiu una o Kiko, meteuse de actor, estaba tamén Xoán Olveira Pico, un dos mellores actores do noso audiovisual, xa finado hai uns anos, no Padre Casares e moitas outras producións audiovisuais galegas. Bueno, de algún xeito, pois eso foi importante porque eu non coñecía nada de todo isto, puxome en contacto efémero con certas persoas, aquelo gustoume e, bueno, de algún xeito sí que me motivou a continuar creando, a continuar investigando, a ler, a indagar, e na escrita, tamén na dramaturxia, non? Ainda que, bueno, despois funa deixando a un lado, pero de algún xeito, bueno, o que me decatei foi que estaba moi lonxe de ser un bo dramaturgo, ainda que gañei o premio, porque empecé a indagar e a ler en serio, e vin que estaba moi lonxe, pero valeume para outras cousas. O que é un dato interesante é que
un xogador de fútbol sala a medianoite non estivera a ver un programa deportivo, non? Que é onde tenen a máxima audiencia na radio, e si escoitando neste caso un programa artístico, non? Entonces xa apuntaba as maneiras daquela, Sí, eu non... Bueno, non sei se apuntaba ou non. Eu sí que é certo que os xogadores do equipo pois sempre acababan na parte de traseira onde eu iba lendo, cando íbamos en bus, en viaxes intermináveis ata, non sei, ata Andalucía, ata Madrid, a Castela León, Cataluña, en todo, bueno, en todo iso, en todos eses traxectos eu era un pouco o animador e de algún xeito nos vestiarios, nos minutos previos tamén, que hai moitos nervios, non? Sí. Bueno, eu sempre era un pouco que rompía ese momento e ríamos un pouco, tiña algo diso, non? Algo desa facilidade espontánea, entón, de algún xeito, pois, bueno, era alimentado non por calquera cousa, estaba alimentándose constantemente en libros e bueno, en cine e no que podía daquela, non? Tiña fame de algo que non sabía moi ben o que era, non? De feito, fuche galardoado máis tarde con obras como A Gruta da Torre, A Tribo do Mar, Cartas na Escuridade. Entonces, que papel xogan estes premios no teu proceso creativo e na maneira de abordar a literatura juvenil? Sobre todo supoño que estimulan moito a creación, no sentido de que, bueno, un xeito de que algo que escribes poida... É a socialización da escrita, non? Que é un elemento fundamental que eu descoñecía ata que comecei a publicar e ver que de algún xeito permíteche comezar a establecer un diálogo con quen te lé e de algún xeito tira de ti, estimula a túa creación, non porque escribas pensando nun premio, non? Cando escribes, ou polo menos eu así, ou penso, escribes pensando en contar unha boa historia e transmitir algo que por algún motivo está aí latexando en ti, non? Pero é certo que eses premios, pois claro, implican unha proxección social e sobre todo a ter un retorno e establecerse un diálogo con quen te lé, neste caso no ámbito da literatura juvenil, pois os encontros froito destes libros con moitísimos centros educativos, institutos ou na universidade ou en escolas ou en colexios, realmente dache moitas chaves para interpretar tamén o que lles gusta a eles, para interpretar o que ti escribiche, que nin sequera se cho correra, e moitas veces... Novos feedbacks, non? Claro, feedback. E isto é un estímulo que, bueno, enriquece moito e axuda moito a continuar, non? Porque cada vez vas vendo máis claro por onde queres ir. No ámbito poético, tes publicado obras como LP, Long Play ou Lugo Filadelfia, non? Dentro de Lugo Filadelfia quería facer aí un fincape porque experimentas un poquinho entre a poesía e a fotografía, non? Coa túa parella, con Alba. Como foi esa experiencia? Pois foi unha experiencia moi grata porque realmente foramos ali para a Filadelfia e a Nova York no Brau de 2019 para un concerto dos Stones en pleno Brau. Bueno, entón era unha motivación moi grande porque realmente, ainda que nos gustan outras músicas, moitas, a música brasileira, a música tradicional, o jazz, o blues, pero é certo que o rock, con claras raíces no caso dos Stones co blues, pois é unha das nosas, debilidades. Entón, pois claro, parecía un bo momento para escribir, para de algún xeito ir, que lle di no lunfardo, graficando, non? Todo ese periplo, esa viaxe, ir rexistrando todo o que sucedía e, no meu caso, escribindo. E si que vin que podía ser un motivo para, polo menos rexistrar ou intentar escribir poesía. Claro, Alba, con máis fortuna que a min, captar, non, a través da mirada que ten privilexiada, pois
todo iso. Ocorreusenos no confinamento, cando uns meses despois, bueno, combinar a fotografía coa escrita, porque finalmente a poesía, bueno, a poesía está en moitos lugares, non? Simplemente é o soporte ou o formato que ti decides rexistrar eso que non ten nome, non? No caso da escrita, pois é poñerlle nome o que non o ten, e no caso da fotografía pareceme algo imposible, non? Que, non sei, de entre todas os fotogramas da realidade, pois escoller eso que tal vez pode... Aí hai unha que eu son incapaz, non? E que por eso admiro as fotógrafas e os fotógrafos, que me parece asombroso, non? Entón víamos claro que aí había algo que pagaba a pena, non? Como integrante do comité de redacción da revista Luces, esta publicación que ten a fonda pegada, non? No panorama cultural galego, compartes traballo colectivo con creadores como Manuel Rivas, como Xosé Manuel Pereiro e outras series de personas con moita pegada, non? Na cultura galega. Como valoras o traballo colectivo con estas persoas? Bueno, pois valoro síntome afortunado, non? Esa é a verdade, porque como ben dixeche, son persoas cunha categoría xornalística, literaria e a moitos outros niveis, non? Que podías intuir, pero ahora podo corroboralo, non? Que é así. Entón é unha oportunidade moi grande no sentido de que compartir tamén, ademais, unha certa visión das cousas, non? Da necesidade, tal como está o país, que está un pouco ou totalmente secuestrado, bueno, polo capital e polo poder político monocorde da dereita. Pois eu creo que proxectos como o de Luces son absolutamente necesarios, non? E pareceme unha heroicidade que vayamos polo número 140, e ademais dicindo a verdade. Que non poden dicir todos os medios de comunicación galegos, non? Están varios deles abonados a mentira e moi ben pagados. Non é o caso de Luces, non? Entón eu creo que, sobre todo, eso que dicía Albert Camus, non? De que o primeiro deber é informar, non querer dominar, senón informar, non? E no sentido de que a cidadanía, pois, poida, digamos, conformar unha idea do mundo no que vive e interpretalo consonte a realidade e non a propagandas, non moi interesadas de parte, non? Entón, nese sentido, creo que Luces pois é para min unha cousa moi especial, e un proxecto que me ilusiona moito e que me sinto moi comprometido, non? Con el. Lois, como director artístico de Versos na Barraca e como coordinador de sección na Asociación Galega de Escritores en Lengua Galega, cales son os obxectivos principais que estas iniciativas tenen? Cal é o impacto que se espera xerar na comunidade do noso país? Bueno, tendo en conta que o papel da poesía é sempre, digamos, e da poesía en galego, máis aínda dentro da literatura, pois confíreselle un papel subalterno ou subterráneo ou secundario, como queiramos chamar, non? Tampouco a poesía aspira máis, porque eso é necesario. Bueno, non sei se o impacto, si pretendemos medilo non sei, nun número, senón no propio feito de darlle esa oportunidade e ese espazo a cidade, a Lugo, é dicir, facer da cidade un referente máis de poesía en directo, de poesía e música en directo, e artes plásticas en directo, non? De algún xeito creo que eso xa é importante de por sí, porque creo que non había. E de outra banda, pois, por suposto, no tocante a Asociación de Escritores e Escritores, a sección de literatura de tradición oral,
Eu comecei por Isidro Novo, compañeiro que sempre lembramos, finado en 2018, e por Antonio Reigosa, non? Porque eu como contador de historias ou narrador oral, pois sentíame na obriga tamén de contribuir e de aprender sobre o que estaba a contar tamén. Entón, bueno, aí creo que sí que é importante, non? Que haxa unha conexión nestes tempos tan digitais e tan tecnofeudais, pois creo que é importante contribuir na medida que se poda un pouco a preservar, a coidar, a poñer en valor a nosa literatura de tradición oral, que é parte fundamental da nosa cultura e da identidade galega tamén, non? Falamos da lingua galega porque tes liderado moitas iniciativas dentro do activismo a favor da normalización lingüística dentro do ámbito educativo. Cales son os maiores desafíos que temos na escola galega dentro do idioma? Sí, o maior desafío en un contexto de agresión total no que estamos é un desleixo absoluto o que está sucedendo co galego. Temos que pensar que hai unha cifra, non lembro ahora a porcentaxe, non? Pero do alumnado máis do 60%, unha barbaridade. Eu non sei se chega a 80 con algo, teria que confirmalo, de alumnado entre os 6, bueno, na etapa do ensino secundario obrigatorio, que non usa o galego nunca. Isto é un dato terrible, non? Que debería encender todas as alertas e de algún xeito a quen desgoberna este desastre, porque só ten ese nome, é un desastre, implicaría derrogar o decreto de plurilingüismo e apostar por outro modelo de educación lingüística, non? Pero iso non está sucedendo. De feito, estáse prescindindo dos estudos dun organismo público como é o IGE, o Instituto Galego de Estatística, encárgaselle a sondaxe, non? Para favorecer eses traballos desas comisións de expertos, non? Bueno, entón o reto da escola nun contexto tan hostil realmente pasa por aplicarse en todos aqueles espazos onde aínda a legislación non foi lesiva, as actividades complementarias extraescolares, o traballo das bibliotecas, as saídas didácticas, os espazos dos tempos de lecer, os recreos, bueno, por seguir aí incidindo neses espazos onde aínda é posible propoñer e alimentar experiencias que teñan a lingua propia, que é o galego como lingua vehicular, non? Ese é un pouco o reto, e non baixar os brazos, non? Porque realmente destruir non custa nada, pero estamos nun contexto no que se as cousas siguen así, cara a 2040, teremos completado o proceso de defunción da lingua, que non pensamos que sexa, pero que está sucedendo. Entón, temos que poñer todo da nosa parte para que non aconteza, non? Moi ben, para finalizar, no ano 21 compartiche con nós na nosa revista Muralla Aberta que lanzamos desde o proxecto Lugo Cultura Digital coa colaboración da UNED de Lugo, coa colaboración tamén da Deputación de Lugo, un artigo de gran emotividade a par que desgarrador, non? Era un berro silencioso polo pasamento do Darío Xoán Cabana. Que non debemos esquecer de Darío, Lois? Bueno, eu creo que vai ser lembrado, vai ser recordado e celebrado, non? Pero por suposto, ademais da talla indiscutible como un dos mellores escritores da nosa lingua e de outras, e un poeta extraordinario, un traductor incrível, sobre todo eu diría o seu compromiso, non, coa xente, cos que sufren o peso da historia, non?
Ahora estamos embuídos metidos neste brutalismo, non? Que non se sabe, o sea, sí que se sabe a onde nos leva, non? Pero parece que hai esa euforia bruta do túzara, non? Da dereita, da extrema dereita, que realmente é a destrucción e reivindican para sí o dereito dos fortes a asoballar os débiles, esmagalos, os que non teñen acceso a vivenda, os que non teñen acceso aos medios para levar unha vida digna, os que non teñen acceso a igualdade, os que sufren discriminación, os que... Bueno, toda esta xente que sufre o peso da historia, non? Que era unha expresión do Darío, falando do Isidro Novo, pois eu creo que ese é un trazo que eu creo que compre que se lembre a súa fonda humanidade e, dende logo, un compromiso inquebrantable coa xente do común, coa clase obreira e unha das persoas máis cariñosas e intelixentes e xeniais que coñecín nunca. Non? Pois con este testimonio tan íntimo e familiar que a mí me gustaría que hoxe constara aquí no sumario deste capítulo número 12 del ECD Podcast, porque este é un espacio de encontro, pero tamén un espacio de coñecer, non? A toda esta xente que ten algo que contar e ten algo que aportar para este capital cultural territorial que é a nosa provincia de Lugo e a súa historia. Así que moitas gracias por estar con nos, Lois. Ata pronto. Grazas a ti e a vos, Carlos. Ata sempre.